La Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, continúa a súa viaxe oficial na Arxentina, onde se achegou aos galegos residentes na cidade de La Plata e inaugurou unhas xornadas gastronómicas para dar a coñecer ante especialistas locais no sector as potencialidades dos nosos produtos. Nesta terceira xornada na Arxentina, o vicepresidente da Xunta achegouse ata a provincia de Buenos Aires para coñecer de primeira man a realidade que vive o Centro Galego de La Plata, unha institución a que gabou pola xuventude da súa comisión directiva e tamén por seguir difundindo Galicia. Para ir desistir o Centro Galego, hai unha embaixada de Galicia, a mellor que podemos ter, e non me queda máis que agradecer unha vez máis todo ese traballo que fan, o que lle dedican moitas horas. Alfonso Rueda inaugurou tamén as xornadas gastronómicas Obradoiros de Sabores que tiveron lugar no Club Español de Buenos Aires, un programa da Secretaría Xeral de Migración e as Consellerías de Medio Rural e do Mar que buscan dar a coñecer de primeira man os nosos produtos a máis dun centenar de xornalistas, restauradores ou distribuidores arxentinos especializados en gastronomía. Temos moitísimo que vender, máis de 30 denominacións de orixen, un mercado fantástico que en Galicia ten moita forta e tamén en España, pero queremos que vaya máis ás nosas fronteiras e que se coñeza. O recoñecido cociñeiro galego Quique Viñeiro foi o encargado de presentar a nosa variedade productiva con pratos que unen tradición e tecnoloxía para tentar seducir a un país como Arxentina, onde existe unha alta demanda de alimentos e bebidas galegas.